A universidade como institución está cada vez máis implicada en potencial o emprendemento entre os máis novos, máis alado que estritamente a formación académica. É o caso da USC, que ten moi presente ser un vehículo para sacar adiante proxectos. Vén de presentar os resultados da súa participación a través de Uninova nun programa europeo de intercambio de mozos emprendedores, de maneira que poidan facer unha estadía nunha empresa durante un tempo nalgún país estranxeiro. Hacemos investigación en economía normalmente. Entonces yo tenía una experiencia, fui a Bruselas para 2 meses y trabajé en un proyecto de European Commission en Bernaderos, en Caribbean Islands, para estimar un impacto económico para la gente que vive aquí. Sí, porque además ellos, pese a ser una empresa pequeña, son ambiciosos, entonces tienen ya unos años, tienen 7 o 8 años la compañía, con lo cual funcionan, saben funcionar. Quería ver cómo haces para, siendo una empresa pequeñita de software, funcionar, tener un modelo de negocio que funciona, y además son ambiciosos de cara, bueno, tienen algunas ideas de cara a productos nuevos que lanzar, escalar, pues está esa doble vía, digamos. Son dous dos casos que coñecemos nesta xornada na que tamén participou Paz. Ela está no outro lado. Acolleu a unha moza eslovena na súa particular escola que pretende potenciar a educación creativa dos máis pequenos a través da natureza. A verdade é que era un proxecto complicado porque non só está a parte de negocio, senón tamén o traballar con nenos. Necesitábamos unha persoa bastante especial, non? Que pudese cubrir ambas partes. Así foi, a verdade é que moi contenta.